O cerebro humano. A estrutura máis asombrosa, a máis complexa do universo. 10.000 millóns de células ou neuronas segundo algúns. 100.000 millóns, cifra máis probable, segundo outros. Tantas como estrelas hai na galaxia. Postas unha ao pé doutra, as neuronas dun cerebro humano equivalerían á distancia que vai da Terra á Lúa. Pero o cerebro, de onde nos ven? Nos albores de toda a vida, hai uns 3.000 millóns de anos, había desde logo algas, bacterias, invertebrados, despois peixes, réptiles, $200 millóns de anos, o arquicórtex que nos legarán os grandes réptiles. A súa finalidade é a conservación da especie. Determínase de seguida polos reflexos, defensa do territorio, combatividade, agresividade. Transmítese coa evolución. Todo iso subsiste en cada un de nós. 100 millóns de anos, o paleocórtex, xa máis completo. Son reaccións menos elementais, implican emocións como a inquietude, o medo. Tamén está aquí o comezo da memoria que se traduce no instinto de conservación. É algo importante para sobrevivir. O instinto de fuxida. Como pasa o tempo? Hai 100.000 anos, o neocórtex, o cerebro do home moderno, representa o 85% da masa cerebral. Permitirános facer asociación de ideas. Os inventos. Os inventos eran moi sutís. E permitirá tamén o soño. O soño poético. As matemáticas, a abstracción, a arte, o neocórtex, algo que nunha soa palabra fixo do home, un home. Un home completo. Civilizado. Vaya, case. O arquicórtex, o cerebro dos réptiles. O paleocórtex, o cerebro dos primeiros mamíferos. O neocórtex, ao final, o cerebro do home moderno. A comunicación entre os tres non é sempre perfecta, o que deixa campo libre para recordos vellos. A ver, mira por onde andas, aparvado. Ese non vai facer o que lle pete. Hai algún problema? Moito mellor, xa dicía eu. Circulen, circulen. Imos cara ao cerebro, formidable! Ai, que contento estou, pequechos. Ides poder admirar a organización máis perfecta da creación. Miles de millóns de células, miles de millóns de conexións. É extraordinario! E para que pode necesitar os nosos servizos un órgano tan perfecto? De veras que é algo que non comprendo. Como non fostes nunca, non sabedes que ten grandes necesidades. Utiliza el só 2.000 litros de sangue ao día que lle suministran 60 litros de aire.
É un 20% do que consome todo o corpo. Sen nós, se lle faltase o oxígeno que nós lle damos durante 10 segundos, daríalle un síncope, perdería o coñecemento, e se prolongase só uns poucos minutos, sufriría lesións permanentes e despois viría a morte de todo o organismo. Hai algún problema? Necesita a nosa axuda para continuar, mestre? Veña, este non é sitio para descansar nin para falar. Veña, circulen, por favor, circulen. Veña, apurando, vello Ucán. Vai a tempos, xa non hai respecto polos ancianos. Nos meus tempos isto non pasaba. Oh! Non che viría ben que che botasen unha man, globiña bonita, porque eu son che... Ai, ai... Oh! Chamada a todos os órganos da poboación sanguínea. Orde de acelerar a circulación para responder a unha solicitude do corazón. Repito, aceleración xeral da circulación para responder a unha solicitude do corazón. E logo, mestre, vostede non apura. Pois non, nenos, porque aquí non somos solidarios co resto do corpo. O que pase no outro lado non nos compete. Nin aínda que sexa o corazón. Pois non, o cerebro non obedece, manda. Aquí temos prioridade absoluta, mesmo por riba do corazón. Vos, non... Por ali. E eses por que non veñen canda nós? Porque o que máis necesita o cerebro é oxígeno. E tamén azucre. Pero eles deben utilizar vías especializadas. Mestre, cando estaremos preto desas neuronas para entregarlle a nosa carga? Nunca, pequecha. As neuronas son demasiado delicadas para entrar en contacto directo con nós. A cousa é doutro xeito, xa verás. Xa estamos. Veña, apura un pouco. Nalgún lado no interior da terminación nerviosa, un mensaxeiro anxiotensina espera para transmitir a sensación. Hai sede, Veña, a transmitir. Veña, veña, apurade, transmitide, transmitide. É que temos ata 100.000 conexións. 100.000 conexións por cada unha das 100 billóns de células nerviosas do cerebro.
Intentad imaginar a cantidade que dá iso. Veña, intentadio. Vaya, aí veñen xa os nosos transmisores químicos. Que vos dixeron que querían? Temos sede, xefe. O que temos é calor. E logo que pedimos que aceleren a respiración, xefe. É facer subir a temperatura. Transmitimos dilo ao corazón, aos pulmóns, ao diafragma. Verdade, xefe. Acabastes xa de facervos os interesantes. Eses non son problemas para vos. Transmitidelle ao centro bulbo raquídeo. Son eles os que deciden. Veña! Azucre para a zona cortical de R2. Pulsacións máis rápidas de 4:30. Permeabilidade de ións insuficiente. Enviamos mensageiros. É moita a sede, xefe, que fago? Transmítalle ao hipotálamo que dé a orde de beber. Iso non, para iso hai que parar. Perder tempo non é tan urxente. Escoitade, xa fixemos subir a temperatura. E pedimos transpiración. É a aceleración da respiración. Hai que transmitirlle ao hipotálamo a orde de beber. Antes hai que pedir ao corazón que bata máis E os rápido. pulmóns que respiren máis rápido e promovan regulación térmica. Non podemos pedir todo iso ao mesmo tempo. Hai que respetar as prioridades. Vello barbudo, vello gordo. Vello chocho. Señores, transmitámoslle todo ao cerebro superior. É el quen toma as decisións. Ben, boa idea, ten razón. E logo a nosa responsabilidade que... Van eses neurotransmisores, é incrible. Van 1000 veces máis rápido que nós. Iso non é máis ca a transmisión de ordes, pero cada orde baséase no coñecemento, na memoria, na experiencia e no razoamento. E como fai o cerebro para saber tanto? Pois iso, meus nenos, é un gran misterio, xa que o cerebro contén un número de datos que desafía a imaginación. Explíquenolo, por favor. Vale, claro, desde logo. A ver... Veña, circulen. Veredes, o cerebro recibe de todos os sentidos e tamén de todos os órganos información que reparte polas neuronas, as súas células e preferides. Como é iso? Pensamos que iso ven sendo máis ou menos... por exemplo... Dor, transmitide. Unha espiña pica, hai no que rexistrar. Ai! Unha picada doe, hai no que rexistrar. Unha picada sangra, hai no que rexistrar. E hai que fabricar proteínas memoria para almacenar todo iso. A ver, esas proteínas veñen. Apurade, xa chega a información que hai que clasificar.
Por aquí, proteínas memoria. As da picada por aí. Os bucles da dor por aquí e os do sangue todo dereito. O sangue é vermello por aquí. O sangue é viscoso por ali. O sangue mancha por alá. O sangue está quente, todo quente por ali. Cante, cante, cante. Ai, sí, aí está. Pois daquelas, se é todo así, é moi sinxelo. Oh, non, Pequecha, de sinxelo non ten nada, porque despois da picada non abondará con eses poucos mensaxeiros dos que vos falei para levar a sensación ata o cerebro para que a almacene, senón milleiros e milleiros, e cada un deles leva unha mensaxe diferente. E tamén a pinga de sangue será clasificada por forma, cheiro, sabor, temperatura, composición e eu que sei máis. E sí, todo iso é actividade do cerebro. Unha rosa ule ben, hai que rexistralo. Unha rosa é suave, hai que rexistralo. Unha rosa é bonita, hai que rexistralo. Viva! Viva! Unha rosa é lixeira, hai que rexistralo. Unha rosa é frágil, hai que rexistralo. Coidado, as espiñas pican, transmitir. Unha rosa é rosa. Como? É branca. Non, é vermella. Pero se é amarela. Dígoche que é branca. A ver, rapaciños, organización, por favor. Todos tedes razón, as rosas poden ser de todas esas cores. Que? Hai que rexistrar todas as cores percibidas, veña. Pero a ver, mestre, como fai o cerebro para almacenar todo iso, Que fai despois? Pero vos non atendedes cando vos falan. Crese que se, por exemplo, o ollo recibe unha información ou percibe un perigo, a nova diríxese cara ao cerebro que, en función dos coñecementos almacenados, ordenará a acción apropiada. Entendedes? Pica, pica. Veña, a transmitir.
Atención, as espiñas pican. Transmitir. Hai que informar rapidamente o cerebelo. Hai risco de ruptura do equilibrio. Non o creo, xefe. Somos novos. Reaccionaremos por reflexo indirecto da medula espiñal. Non hai que correr riscos. Transmitidio ás rexións afectadas. Aquí a sala de control do cerebelo. Masas musculares que corren risco de perda do equilibrio. Poñemos en marcha a regulación automática. Informamos o córtex para as medidas urxentes. Aquí, centro de mando do córtex. Ordenen ao pé esquerdo avanzar rapidamente. Orde pro hipotálamo para que mande as glándulas suprarrenais que desvíen a adrenalina para facilitar a acción. Como medida de precaución, ordenen as mans que se movan cara adiante para amortecer un posible golpe. O cerebro sabe, controla e almacena todo. Sabe sobre todo as cousas que merece a pena que coñeza. Do resto, só almacena unha parte pequena do que percibe. A centésima parte, quizáis. Porque chega todo ao mesmo tempo. Formas, cores, sabores, sons, sentimentos, asociacións de ideas. Así que só conserva o máis importante. E as ordes que dá de que sitio do cerebro veñen? A cada parte do corpo correspóndelle unha zona. Hai certas partes, como a cara e as mans, por exemplo, que precisan moito espazo pola súa mobilidade. Así ou así, se preferides. Que foi? Ei, señor, o cerebro de veras controla todo o individuo. A verdade, non totalmente, porque a armonía entre as súas partes non é sempre excelente. Por exemplo, o cerebro máis antigo, o máis loitador, sempre quere dominar. Agora voume vingar. Sinto que llelas vou facer pagar a eses dous. Oiche, non sei se o mellor este que... Acelerado pulso, aumentada presión sanguínea, sintetizada azúcar, listos pro ataque. A ver, con calma, non nos imos alterar por tan pouca cousa, máis a modo ese corazón. Eliminamos o azúcar superfluo, calmámonos. Que argalla ese? Imos ao qué? O cerebro, 100.000 millóns de células, 10.000 millóns de millóns de millóns de millóns de millóns de conexións, 1 millón de reaccións por minuto. Para escribir o número de combinacións que pode realizar faría falta unha cifra con 10 millóns de kilómetros de ceros, é dicir, 26 veces a distancia da Terra á Lúa. E todo iso grazas ás neuronas, pero iso xa é outra historia. La vie